Non podemos permitir que nos instalen unha macrocelulosa contaminante que pon en risco o noso modo de vida, o noso territorio, o presente e o futuro deste país. Quero pedirlle ao señor Rueda que deixe de facer de comercial de Altri e que poña por diante os intereses dos galegos e das galegas, porque é unha auténtica indignidade que se lle queiran entregar 250 millóns de euros públicos a unha multinacional portuguesa para que veña a contaminar o noso país. Xustamente o que hai que facer é o contrario. Esos 250 millóns de euros destinalos a apoiar a xente que está creando riqueza nesta comarca, destinalo a apoiar os sectores productivos, a apoiar as pequenas e medianas empresas, a poñer en marcha proxectos transformadores que fixen poboación, que utilicemos esos 250 millóns de euros para recuperar o río Ulla e regenerar a ría de Arousa, ou que usemos esos recursos para poñer en marcha un novo modelo forestal. E por iso é clave que o próximo domingo toda a dignidade deste país, todas as persoas que defendemos os intereses de Galiza, estemos xuntas camiñando nunha marea de dignidade que lle diga ao Partido Popular que a xente do rural, a xente deste país non se quere vender a unha multinacional.